Hola, ¿cómo están? Chove en Santiago, pero os turistas non parece importarlles demasiado. Abonda con dar un paseo polo casco histórico para comprobar que este verán está ser bo pro sector, cando menos bastante mellor que os dos últimos anos. Compostela non é unha excepción, xa que, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística, as pernoctacións hoteleiras medraron en Galicia case un 17% no mes de xullo. Iso sí, o turismo aínda ten moitos retos na capital galega e o alcalde di ser consciente diso. Martiño Noriega tamén quere ter decidido, antes de que remate o ano, que vai pasar ca nave 5 da Praza de Abastos, xa saben, o segundo lugar máis visitado polos turistas despois da catedral. Os hoteis galegos rexistraron máis dun millón de pernoctacións en xullo, un 16,7% máis que no mesmo mes do ano pasado. Ademais, segundo o Instituto Nacional de Estatística, o número de viaxeiros chegados á nosa comunidade medrou máis do 21%, o maior incremento do Estado. Son datos que confirman a boa marcha do sector en Galicia, unha situación a que Santiago non é allea. De feito, e male o mal tempo, os hoteis da cidade están nestes días case o 100%. Chegan máis turistas, pero aínda queda moito por facer para que o sector teña repercusión económica que debera. O alcalde compostelán fíxase como reto fidelizar aos visitantes e conseguir que voten máis días na cidade. Para Martiño Noriega, este é un traballo pendente para a administración, pero tamén para o propio sector. Hai determinadas propostas respecto ao plan especial e a regulación de usos, pero creo que iso hai que facelo de maneira integral, tamén contando co sector, e que ten que ser unha asignatura non só da administración local, sino tamén do propio sector, a hora de facer unha oferta que nos permita chegar a ese objetivo. Eu detecto que nestes momentos o problema non é tanto o número de xente que chega á cidade, sino o tempo que están na cidade, os gastos que fan e o número de pernotas. Dá a sensación de que a xente, de alguma maneira, non ten Santiago como meta de chegada, sino como lugar de paso. Nesa procura de fórmulas para fidelizar turistas, Martiño Noriega enmarca a solución que se lle dea a nave 5 da Praza de Abastos. O alcalde explica que se están a manter contactos cos afectados despois de que Compostela Aberta rexeitara o proxecto do anterior goberno do PP de convertela nun espacio protapeo. Segundo o rexedor, antes de que remate o ano, coñecerase o destino da nave. Aí mantemos unha posición de non establecer mimetismos con outros mercados coñecidos a nivel de Estado, como pode ser o de San Miguel ou outros mercados. Estou pensando en varios no que haxa unha utilización puramente dedicada á hostelería de maneira transversal, e sí que o que se debe utilizar ese edificio para potenciar de alguma maneira as eivas que a praza ten en produtos ou en determinadas ofertas e completala, non? Para seguir podendo potenciala. Hai unha posición de Compostela Aberta explicitada dentro da campaña, se está en conversas coa propia xerente da cooperativa, e agardamos aí poder desbloquear. Segundo o alcalde, o obxectivo debe ser que a nave 5 sirva para atraer clientes á Praza de Abastos e non únicamente turistas que despois non compran nos postos. Martiño Noriega responde así as queixas dos vendedores do mercado que aseguran que o aluvión de visitantes afasta moitas veces os clientes que si deixan cartos na praza. Como dicíamos, agosto está a ser un bo mes pro turismo e xa que logo tamén pro comercio. Moitos establecementos da zona vella están a notar un importante aumento nas vendas con respecto a anos anteriores. Algúns ata se atreven a soñar con tempos de bonanza. A merma de vendas nos comercios da zona vella foi unha constante desde o inicio da crise económica. Os que mellor lle ía tiveron que reducir persoal e os que peor colgar o letreiro de pechado por defunción nas ilusións postas neste proxecto. Pero aínda que estamos a ter un verán con algún que outro chubasco, está a sair o sol para os comerciantes do casco histórico. Sí, eu creo que sí que notamos un incremento de turismo comparado co ano pasado, no mes de xulio e agosto, mes son meses importantes para nós, hai moito volumen de xente, o Camiño de Santiago trae a moita xente a Compostela, e sí que notamos incremento. Este verano moi mellor, moito mellor. Bueno, este ano hai máis xente, e traen máis carto. Cando pasado había xente, pero non compraban. Un 20% máis estamos dando o ordenador. Pero sí que se ha notado e estamos contentos con a afluencia, a presencia na calle e, sobre todo, en esta calle pues, hai moito tránsito de peregrinos, de turistas. E como ese cliente que vai devolverlle a luz o casco histórico? Que valora o tradicional, o barato ou a calidade? Eu creo que hai un pouco de todo, eu creo que hai un perfil que de hostal e de pensión que sí que compra para consumir aquí, porque non sei se moitas deles fan a comida as teas nas pensións ou no hostal, e hai moita xente que leva para levar, para agasallar ou mesmo para eles, moitísima xente, sí. Para levar, a maioría é para levar,
para consumir aquí usase, compra moito embutido, así para algún bocata, pero ahora mismo están todos para levar. Estamos viendo cómo se llevan para China, para Estados Unidos, para Brasil, para casi todos los países de Europa, el producto que nosotros podemos proporcionarle envasado al vacío y que se puede transportar perfectamente, ¿no? Y sí, nos ha llegado gente de Hong Kong, de Tailandia. Ainda queda moito por facer, moito do que recuperarse, pero algúns xa se atreven a soñar nun tempo de tranquilidade e prosperidade que está a agardar por nós. Cada ano creo que se vai mellorando e o perfil de turista de Compostela debería de mellorar moito. Hombre, esperemos que sí. Nosotros todavía non hemos padecido la crisis, nosotros estamos crecendo todos os meses, con lo cual... Hombre, esperanza temos a todos, pero bueno, a ver, nos pensamos que algo mellor vai. Pois deixamos todo o que ten que ver co turismo para falarlles do outro tema moito máis polémico, a decisión do goberno de Compostela Aberta de retirarlle á Asociación Centinelas a subvención que tiña aprobada polo Executivo do PP. A presidenta do colectivo compareceu hoxe en rolda de prensa e fixo para acusar a Martiño Noriega de descoñecer a realidade feminina nos ámbitos da pobreza. Ana María Robles lembra que Centinelas axudalle a máis dun cento de mulleres, malia ter só unha persoa no seu cadro de persoal e grazas aos moitos voluntarios cos que conta. Segundo asegura o colectivo, non ten ningún tipo de afiliación e cada voluntario ou usuaria son libres de pensar o que queiran. A presidenta de Centinelas responde así o dito pola concelleira de Políticas Sociais que xustificou a retirada da subvención de 3.000 euros por tratarse dunha organización provida que cruza unha liña vermella política e ideolóxica. Robles cree que esa medida demostra que Martiño Noriega descoñece cal é a realidade das mulleres en situación de pobreza e advirte que Centinelas seguirá adiante sen axuda do Concello porque teñen folgos e imaxinación. A presidenta da asociación é moi crítica co goberno local. Pues lo han planteado desde un punto de vista ideológico y en el caso de nuestra asociación, además, diciendo que nos dedicábamos a unas cosas pues que no está en nuestros estatutos ni en nuestros intereses. Al día siguiente tuvimos una reunión con la concejala y aunque ella reconoció que no conocía ni nuestros estatutos ni había leído las memorias en las que figura el tipo de trabajo que llevamos realizando, pues nada, se reafirmó en su actitud de que a ella le sonaba que nuestras actividades chocaban ideológicamente con las del concello y que no podía ser. Claro, tampoco nos parece algo serio a nivel político. Pois desta polémica tamén falaba hoxe o alcalde que se reafirma na decisión de retirarlle a subvención a Centinelas. Martiño Noriega asegura que esa medida se tomou con coñecemento de causa e sabendo perfectamente quen é esta asociación. O alcalde rexeita, ademais, todas as críticas cara a concelleira Concha Fernández. Entón, cando se adopta unha posición, non se adopta de maneira caprichosa, nin dende o descoñecemento. Vale. Adóptase dende o convencemento de que, bueno, de que iso colisiona cas cuestións que levábamos no programa e sobre unha aposta, non? E non se fai únicamente, eu creo que moitas veces a cuestión da acción das diferentes iniciativas no campo social ou asociativo non depende únicamente do que figuren nos estatutos das mesmas. Non? Intentamos manter a liña de subvencións nominativas do goberno saínte por unha cuestión de ser coherentes con este ano e establecimos unha serie de criterios en base á incompatibilidade ca cuestión programática e co recollido dentro das propostas. Non? De cara ao ano que ven, evidentemente, pois estudiaremos xa o resto das subvencións nominativas e o enfoque que queramos darlle. Pero se algo teñen as persoas responsables do departamento, en este caso Concha, é o coñecemento. E se algo ten Concha é a cercanía e a empatía, a altivez, non. Pois máis que a situación de Centinelas tras perder esa subvención, a Martiño Noriega preocupalle o proceso aberto para configurar unha candidatura única galega e de esquerdas de cara ás próximas eleccións xerais. O alcalde considera positivos os pasos dados na fin de semana, ca celebración do primeiro encontro por unha marea galega e tamén do chamado Banquete de Conxo 2.0. Nas dúas citas, falouse de unidade e o rexedor fixe un chamamento á xenerosidade de todos para que estas asambleas cheguen a bo porto. Que o proceso complexo, pero eu repito e non queremos quedarnos predicando no deserto, nós coñecemos o potencial da Unidade Popular, sabemos que a Unidade Popular constrúese a través da esquerda partidaria, tamén da esquerda cidadán, da esquerda social, creemos que todas elas están a mover,
e entendemos que hai unha necesidade objetiva para que haxe esa confluencia. O resultado final demostrará se está ou non está á altura das circunstancias e do momento de emerxencia. Pero de momento non queremos chegar a conclusión, simplemente observamos dende o máximo respeto e dende a chamada responsabilidade que esos procesos son necesarios e que de alguna maneira teñen que derivar en cuestións concretas. O tempo dará e quitará razóns. Pois eran asuntos dos que falaba o alcalde na rolda de prensa na que deu conta dos acordos da Xunta de Goberno, ademais das habituais licenzas. Na sesión deuselle o visto bo a listaxe provisional de autorizacións de venta ambulante no mercado de Salgueiriños. Son en concreto dúas licenzas de pulpería ou elaboración de comida rápida, dúas de churrería, 25 de produtos hortofrutícolas, 5 de floraría e planta viva, 5 de artesanía, 10 de xamóns embutidos e salgaduras, 5 de mobles e produtos de equipamento do fogar e 11 de textil e calzado. As autorizacións teñen unha duración de 5 anos, prorrogables de forma expresa por outros 5. A Xunta de Goberno tamén autorizou un préstamo temporal de documentos á Universidade de Santiago para a celebración da exposición Eugenio Montero Ríos e a Compostela do seu tempo. Por último, o Executivo aceptou unha subvención da Consellería de Traballo e Benestar para a realización do obradoiro de emprego Ecotour Xovenil dirixido a mozos de entre 18 e 25 anos. En total, contrataránse a 34 alumnos para as especialidades de instalacións e mantemento de xardíns e zonas verdes, pavimentos e albanelería de urbanización e colocación de pedra natural. A achega autonómica será de máis de 300.000 euros e o Concello aportará 50.000. Pois se aínda teñen ocos libres na súa axenda, anoten tamén estas outras suxestións. Imos ver tamén se o tempo acompaña pros seus plans. Contanolo dende Meteo Galicia. Unha fronte cálida pouco activa rozará mañá o noroeste de Galicia, deixando ceos máis anubrados nas provincias da Coruña e Pontevedra. As temperaturas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado e os ventos soprarán moderados do sudoeste. No mércores, os ceos estarán máis anubrados no oeste con alternancia de nubes e claros no resto. Os ventos serán moderados do sudoeste e as temperaturas manteránse sen cambios. Para o xoves agárdanse ceos máis anubrados no oeste con chuvias que pola tarde serán persistentes. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos, pero as máximas subirán. Os ventos soprarán do sur moderados con refachos fortes. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con orballo pola mañá. Os ventos soprarán moderados do sudoeste e as temperaturas oscilarán entre unha mínima de 15 graos e unha máxima de 21. No mércores os ceos estarán anubrados con chuvias pola tarde. Os ventos serán moderados do sur pola mañá e do sudoeste pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. Os ceos seguirán cubertos nos xoves con chuvias débiles durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do sur. A temperatura mínima será de 16 graus e a máxima quedará en tan só 19.
Pois ata aquí chegaron as novas doxe, regresamos de contado co pregunteiro, non se movan.